despistadas, fervorosos, sucios e desexados, eslavocílicas, xente que sodes xente sexual, principiantes nos poetas de inversos, expertas na materia, amigos e amigas. Benvidas e benvidos á sesión 4.5 do ciclo de recitais Poetas de Inversos, unha lectura moi especial para o sempre atormentante febreiro. Todo un carnaval de versos vestidos de camuflaxe, ataviados de barricada, de látex negro, de coiro, en coiros, nus. Todo un feito escénico literario que fostes moi intelixentes en non perder. Hoxe contamos con Antón Lopo e Brane Mosetič, dous autores que son dous verdadeiros caramelos literarios. Eu teño que dicir que o propio Antón xa me escoitou isto algunha vez e deulle por me preguntar se daquelas serían máis uns caramelos para chuchar ou para morder neles. Preguntarse, non? Pois, meu ben querido Antón, quen ten o vicio de preguntar, xornalista como a ti, pode acabar tendo que tragar a virtude da resposta. Así que, che contarei que eu, por a miña banda, vexoche máis a ti como un doce máis para chuchar e Brane máis para lle fincar o dente e trituralo. No entanto, iso xa será tamén algo para vosotros. Ben, en calquera caso, dúas personalidades carismáticas. Antón e Brane naceron terra dentro. Os dous teñen publicado traducións literarias e desenvolvido performances. Os dous son donos de personalidades marcadas e ideas rotundas. Pero os maiores trazos en común hai nos que pescurar exactamente nas súas poéticas. Unha fonda conciencia política, por unha banda e pola outra, pero non afastada, a explicitación dun desexo homoerótico. A idea de poder atravesa en ambos os dous casos e pende sempre sobre os seus versos dun xeito ou do outro. Poder, dominación, posición, lugar. Tanto Lopo como a Mosetič fan na súa obra unha utilización do corpo e o desexo como campo de acción política e sexual. Saben de sobra que o privado e político e posiciónanse sen ambaxes fronte ao mundo. Pero vayamos agora aos sempre necesarios imprescindibles matices e tamén a ese contraste entre configuracións persoais e comecemos polo que xoga na casa. Antón Lopo, monfortino do 61, é un dos máis sobranceiros xornalistas culturais do país e como tal traballou a tropeche en 2011 do único diario en galego de Galicia, o Galicia Hoxe. Dirixiu diversos suplementos culturais como esa magnífica revista das letras e dedicouse especialmente ao eido cultural ao longo dunha trayectoria xornalística que mereceu o premio da comunicación da Xunta de Galicia e o premio da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Fixo tamén crítica teatral na Televisión de Galicia. Como escritor ten publicado poesía, narrativa, teatro, biografías e traducións. Nesta última faceta ocupouse de Oscar Wilde e de Vikram Seth. Como biógrafo de Fermín Mouza Brey, de Lorenzo Varela, de Uxío Nogueira e de Lois Pereiro. Como narrador deu o prelo 4 obras cheas de sorrisos e obediencia, non gangas senón verdadeiras reliquias que lle valeron prestixiosos galardóns como García Barros. Tamén foi premiado como dramaturgo, concretamente co Álvaro Cunqueiro, cando foi escribir a súa primeira obra dramática, Ícaro Santo. Pero nós, hoxe, temos o prazer de convidalo aquí máis como poeta, o que inaugurou a súa propia marca na historia da poesía galega a finais dos anos 80 con Sucios e Desexados, oralidade e performance. Daí que teña visitado tamén outros híbridos que participaban da poesía en diálogo con esas outras linguaxes, visitando as ruas de cidades europeas, visitando galerías de arte.
fundacións de plástica contemporánea ou campañas de intervención artística en protesta como a de Chiapas en apoio ao exército zapatista. Dardo intelixente, talento do matiz e arquitectura da beleza vai ser todo un feito que este agora se abra para ele. Perdede os medos, que aí ven o loco. Elexín o que eu creo que había que elixir, que eran os poemas orais pertencentes a 3 traballos, a un, o máis recente, que son 4 textos que hoxe vou falar por primeira vez, que pertencen ao ciclo Lampíricos, outros pertencentes a Sete e outros pertencentes a Prestidigitador. Preguntaredes vos quen son, onde estou e que fago. Tal vez tamén vos intrigue que como ou con quen vivo. Se vos serve de algo, confésovos que como canto quero, canto se me antolla. E acompáñanme fumadores, mulleres en loita, mestres sufis e homes que se alimentan de Maxia e de Urís. Isto é o noso exilio. Baixo un ceo tan luminoso que o azul semella a evolución lóxica do branco. Barrido o ceo por un vento conversador, políglota, un vento que mesmo susurra nos cofres baixo os 7 chaves. Comprendo que unha explicación así non vos chegue. Mais aínda cando falar de exilio e de ceo azul resulta en principio contradictorio se partimos da nosa visión atlántica, e a adicción á maxia seguro que vos fai viaxar pola fantasía. Non estaría mal. No exilio a fantasía é un rapaz que en contadas ocasións rende visita. Eu era un espazo sen posesión. Iso que algúns denominan perímetro nómada e outros simplemente noda. Era transitable como os sendeiros das montañas, visitable como os bosques, pero non era árbore ou montaña, aínda que eu me consideraba herdeiro dun movemento botánico e do horizonte. É fácil reunir a multitude e dispersala cos argumentos da satisfacción. O difícil é sentar ao teu lado. Escribín un poema que non me pertencía e convertínme nun poeta que non era eu, un poeta que me reescribiu ca miña complicidade. Os límites dunha linguaxe son os límites do seu mundo. Unha linguaxe pode dilatar ises límites, pero nunca sair dil, dicía o poeta, mentres eu manexaba conceptos primitivos de tempo. Non estaba capacitado para falar de presente, pasado, futuro. Cría só na eternidade, e esa crenza, unha obsesión sen dúbida, instalábame en lugares carentes de cronoloxía. A suspensión do tempo é un autoengano, teimaba a il en repetir, confuso pola eternidade, pola miña sombra íntima, intacta. Comprendeu que só lle cabían 2 opcións se quería preservar o seu poema: preservarme ou fragmentarme e sobrevivir a nada. Preservarme resultaba demasiado complicado, había demasiadas obligacións, demasiada literatura victimista, demasiadas fantasmas, tumbas e ese tipo de obscenidades mortuorias. Fragmentarme era moito máis práctico. Nos fragmentos non hai cadáver. Os meus fragmentos quedaron estrados polas toxeiras, procurando que os fragmentos distasen entre sí máis de 2 kilómetros, pois a poderosa atracción da carne podía arrastrar a carne pola chorima, e 22 kilómetros son demasiados kilómetros para que a carne se osme, para que o fígado recoñeza o seu bazo e o pescozo lembra a conexión da cabeza. A miña sombra, porén, seguía intacta. Aproveitando a escuridade,
Cando a noite é todo sombra propia, recuperou os fragmentos e compactounos co rocío dos brións, agás a deda do pé dereito, devorada polas animalias. Non podo dicir que sexa o mesmo de antes, que responda aos mesmos sentimentos e os mesmos impulsos. As cicatrices resultan evidentes, e tamén as áreas onde a carne comezaba a estar tumefacta. Percíbese a palidez das pegadas exangües e rixidez nalgunhas articulacións. Pero cando recito, os versos recuperan a claridade, incluso a que antes non existía. As voces que oín durante a miña desaparición. Son un poeta disconforme, dismoderno. Son un poeta disconforme, dismoderno, comprensible, un poeta sin embigo, antiplacentario, cosanguíneo. Un poeta rotado polas galaxias a este bruar poento, todo ruído, a pólvora e a súa explosión, o silencio do cosmos. Evolúo nas degeneracións sintácticas cun corazón arrítmico. Por sublime, transxenérico, intraecoico, poeta de corpo presente, cadáver que respira, expositor de melanomas radiados, de pulmóns que aspiraron a cadencia brutal da avaricia. Precipítome cara a extinción por lunares de carne, imprentado polo verbiquido sol o alivio dos boniteiros desaparecidos. Son sombra de luz, como a sombra da auga, errante perseguido por un ogro que brúa e devora. Non fuxo, non volvo, sempre estiven aquí, incluso no momento gutural da amnesia. Reaxo, publícome, retórzome, pénsome, indixente apontoado de Loggins, en particular nervioso, alterado a nivel sensorial, por dentro blanco, sin ese espello de culpa que reflecte na culpa os nenos feos e inocentes. Son dismoderno, aclásico, perbiótico, exaculador, virxen cada coito, creación imperfecta e inquietante, un máis dos miles de millóns de imprescindibles que cruzamos a serra cos dentes limpos e contraemos sarro. Son verdadeiramente, non con transporto mensaxes. Superei a estrategia do medo e odio mesmo, odio enxendrado e odio que se retroalimenta de odio, pero conservo na memoria o que odio significa e coñezo a consecuencia eficaz da súa obxectividade. Son o liquidador de espectros, a vertente reventada das montañas, a fórmula sin custodios, o coleccionista das palabras máis temidas, exclusión, expulsión, exilio, paro, lacra. Escribo na lingua que todos comprenden, a lingua natural, a lingua roxa, a do sangue, a que foi árbore, seme, coito, antes de ser lingua. Compréndena incluso os que se disdín da lingua con palabras heroicas, apegadas linguas aos pelos dos seus narices en amalgama de lixo e mocos. Sónanse con panos de man, extraen o lixo, gardan o pano de man no peto e a lingua volve reproducírselle nos narices, porque os narices son para iso, para desbotar a materia que non sirve e manter intactas partículas respiratorias. É a lingua que comprenden mesmo os que non a recoñecen, ou os que a recoñecen en complexas diccións arcaicas, ou os que a concibiron en ortografía de listín telefónico. Lingua dredón, lingua rescatata, lingua cerrata, lingua isolata, lingua mamaria, lingua estorbo, lingua renegrida, lingua furiosa, lingua parcelaria, lingua íntima, lingua migrante, lingua atea, lingua analfabeta, lingua deliciosa, lingua de poetas, lingua radical, lingua bomba, lingua bruta, lingua castigada como polvo fresco no peirao de Ons para deleite dos turistas, lingua a que mesmo lle acirraron a liberdade en contra para que a liberdade lle ladre histérica lingua cando a lingua se escribe wow, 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 impostora.
Non me ves? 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 No me ves, no me ves, no me ves, Lembras a última vez que se te sentiches desexado? Lembras a última vez que fuches tenro? Tenro. Non tenro porque aquel día te propuxese ser tenro, senón porque eras tenro. Non porque alguén se dixera porque non és tenro e ti dixeras vou ser tenro, senón porque eras tenro. Non tenro por compromiso, senón porque verdadeiramente te sentías tenro. Chegar ata aquí foi máis difícil do que nós mesmos supoñemos. Para que agora esteamos aquí tiveron que agruparse de algún xeito, dunha maneira complexa e extrañamente servicial, trillós e trillós de átomos errantes. É unha situación tan excepcional que nunca se deu antes e que só existirá esta vez. Durante os próximos anos, espero que sexan moitos, son vos sincero, estas pequenas partículas participarán sin queixa en miles de millóns de habilidosas tarefas cooperativas necesarias para manternos intactos e permitir que disfrutemos dese estado tan agradable e con frecuencia tan infravalorado que se chama existencia. Por que os átomos se tomaron tantas molestias? É aínda hoxe un enigma. Ser ti ou ser eu non é unha experiencia gratificante a nivel atómico. Malia a súa devota entrega, os átomos non saben que ti estás aí. E o máis sorprendente, que eles están aí. Son partículas cegas e ademais non están vivas. Pero, pola razón que sexa, durante os próximos anos vanse entregar a un único e rigoroso impulso, que ti segas sendo ti. Pero tamén hai malas noticias. Os átomos son melífluos, inconstantes, terriblemente inconstantes, e o seu tempo de dedicación é fugaz. Incluso a vida dunha persoa que sexa longa dura aproximadamente 650.000 horas. 650.000 horas. Unha cifra que vista así como se fose a gañanza dun vulgar e mediocre corrupto resulta ridícula. Nese punto, por razóns descoñecidas, os átomos dannos por terminados. Dispérsanse silenciosamente e van a outra cousa. Así de sinxelo todo acabará pre ti ou para min. Todo en ti é bastante prosaico ou poético, segundo se mire. Carbono, hidróxeno, nitróxeno, oxíxeno, un pouco de calcio, un petisco de xofre e un combinado dunhos elementos moi vulgares. Nada que non podamos atopar nunha farmacia.
O único especial dos átomos que te conforman é precisamente iso que te conforman. Nada máis e nada menos. Explícome. Einstein, e perdade que teña que volver a Einstein, porque a Einstein hai que volver sempre, descubriu que materia e enerxía son dúas formas da mesma cousa. A enerxía é materia liberada e a materia é enerxía esperando suceder. Temos que, ademais, esa materia e esa enerxía son equivalentes. O que Einstein veu dicir é que hai unha cantidade inmensa, verdadeiramente inmensa, de enerxía encerrada en nós. Aínda que sexas o home ou a muller máis pequenos do mundo, calquera de nos pode estourar ca forza de 30 bombas de hidróxeno xigantescas. Iso, claro está, supoñendo que iramos ou, si tamén saibamos despregar a ver aquí esa enerxía que hai atrapada en nós, porque dentro de nós todo é sempre posible. Moitas gracias. Mosé dice moitas cousas, multiplica os seus brazos e os seus esforzos, sobre todo escritor, traductor, xestor cultural e, desde logo, o principal activista gay do seu país. Como xestor e dinamizador en 1001 proxectos culturais e literarios, é o director do Centro para a Promoción Exterior da Literatura Eslovena, que ten promovido un senfín de traducións dende para a lingua propia, obradoiros a este teor e antoloxías para a promoción da escrita eslovena fora. Como editor literario ten ao seu cargo dúas e outra, Lambda, especialmente a autores e obras LGTB, lésbico, gay, transexual e bisexual, e dentro da que ten editado xa máis dun 100 de títulos. Así mesmo, dentro deste labor de xestión, dirixe obradoiros de traducción poética e festivais internacionais de poesía, como o que se celebra anualmente en xuño na propia Ljubljana, o Festival de Literatura Viva, mas tamén leva comisariando o Festival de Cinema Gay Lésbico desa cidade dende hai máis de nin máis nin menos que 20 anos. Pouquinha cousa. De brutal sumisión insumisa, a diminuta tenrura que reside na atrocidade e o esgazo. Para nós é unha auténtica honra e delicia recibir e escoitar este serán a Brane Mosevich. Good evening. I must say that I will read only from Banalidades or Banalities. Boas tardes, quero dicir que só vou ler poemas de banalidades. Speaking Slovenian language. Quizás a audiencia lle gustaría saber que escribe originalmente en esloveno, claro que é unha lingua minoritaria de poucos falantes, menos de 2 millóns de falantes. Vprašanje, kako bi se vse skupaj zasukalo z mamo, ko ne bi do tistega usodnega dne, ko me je ded prvič in zadnjič čez hrib in gost peljal v bližnjo cerkev, da sem se dolgočasil, otipaval plod pred sabo, vstajal in sedal, dokler nisem les pred sabo vtaknil prst in ga nisem več mogel izvleči. Zajela me je panika, bil sem razmokar in gotovo nisem molil, da bi dobil nazaj ven. Ko mi končno uspelo, je to ostala travma za zmeraj in ni ne bilo več mogoče prepričati, da bi sodeloval pri obredih. Bog je postal nasilnež, ki hoče netrpnim otrokom odtrgati prste, bil je hujši kot čarovnica iz Janka in Metke,
Duhovniki pa so bili tisti, ki so izdali partizani, kot je govorila stara mama, ali pa so svoje prste stegovali po litkah fantkov. Na njej križ sosednje cerkve še tako sekal v sobo, sem čutil, da so se name spravili najhujši pobalini in prav vsi so hodili k verouku. Spet so izvijali prste, me podirali na hrbet, jaz pa se čutil neko sladko ugodje, čeprav v joku, ko so mi sedeli na trebuhu. In še večje, če nekdo vzel zaščito, jih prevrnil z mene, ter jih premagal v senci visoke trave. Bilo je očitno, da se bolje počutim v človeških, kot po Božjih rokah. ¿Quién sabe qué tería pasado conmigo si no fuese por ese día fatídico? Cuando por primeira e última vez o meu avó me levou con el polo outeiro e a través do bosque até unha igrexa de ali preto. Aburrido como unha ostra, ferellaba no banco de enfronte. Seguía levantándome e sentando, ata que fun meter o dedo nun burato da madeira de diante e xa non o puiden sacar. Entrei en pánico e, enchoupado en suor, fixen de todo menos rezar para dar o sacado. Cando por fin o logrei, quedara traumatizado de por vida. Nunca máis me deixaría convencer para participar en ritos. Deus converterase nun matón que quería arrancar dedos de nenos inocentes. Era ainda peor que a bruxa de Hansel e Gretel. E os curas tiñan delatado partisanos ao inimigo, como a avó adoitaba dicir, ou non lle daban quitado as mans de enriba aos traseiros dos rapaces. Cando a cruz da igrexa veciña veu meter o fuciño no meu cuarto, sentín os peores matóns atrás de min, todos da catequese. Dobraban os dedos unha e outra vez e facíanme caer de costas, mentre sentía un doce prazer mesturándose con vaguas cando se me sentaban na barriga. E outro, aínda maior, cando algún llegaba por defenderme, quitábamos de enriba e mallábamos na escuridade da erva medrada. Obviamente, sentíame mellor en mans humanas que divinas. Vse se je potem strvrglo. Ko se prevaja Ženeja, mi bil njegov svet eksotičen, zanimiv, a gotovo obdarjen med stavki in besedami. Potem je počasi prihajal bliže. Začelo se je povsem nedolžno, z alkoholiki, ekshibicionisti, prikriti in peti. Za njimi so stopali samomorilci, penasti epileptiki, ki so se mi pred nogami metali na tla. Obsedenci, ki so me klicali po telefonu in sokli v slušalko. Depresivci, ki so se zvijali prste ali se žilet porezali po telesu. Schizofreniki, ki so me obtožili, da sem tajni agent in član svetovne zarote. Čisto počasi, z milim pogledom, so pristopali zaporniki. Niti približno niso bili podobni onim iz knjige. Tu so bili drugeraši, v vsakem kotu so puščali igle, ali vojaki, ki so v resnici streljali ljudi, morilci, ki so do smrti potopili svoje matere ali z ljubosumja dali ljubice. Ves svet okoli mene se je spremenjal v skupek neradnih ljudi. Gledali so me s prezirom, ker sem izstopal in njihovega blatnega povprečja. Lahko bi jih gledal kot angele, a je bilo nemogoče. Ničesar lepega ni bilo na njih ali v njihovih dejanjih. Krmavili so se okoli mene, me vlekli k sebi, kot da ne bi razumeli, da iščem drugačen snoj, drugačno kri. Todo se perverteu daquela, cando traducía a Janet. Eu atopamos un mundo exótico, interesante, mas sen dúbida distante das palabras e frases. Entón comezou devagar a aproximarse. Ao principio dun xeito totalmente inocente, con alcohólicos, exhibicionistas, maricas dentro do armario. Logo chegaron os suicidas, os epilépticos, escumando por a boca, guindándose ao chan os meus pés. Os obsesos, facéndome chamadas e bafexando no auricular. Os depresivos, escordándose os dedos ou cortándose no corpo con coiteras de afeitar. Os esquizofrénicos,
acusándome de ser axente secreto e membro dunha conspiración global. Suavemente, con ollos mansos, achegáronse os reclusos. Non tiñan nada que ver con aqueles do libro. Había drogadictos deixando as agullas polas esquinas, ou os soldados que de veras tiñan disparado contra a xente, os asasinos que mallaran as súas nais ata matalas ou por celos esganaran as súas amantes. Todo ao meu redor estaba a tocar nun montón de xente perigosa. Contempláronme con desprezo por destacar entre a súa noxenta medianía. Velos como anxos resultaba imposible. Non había nada fermoso neles, nin nas súas accións. Amoreábanse ao meu redor, tirando de min, non entendendo que eu andaba tras unha suor diferente, tras dun sangue distinto. Svet se je obrnil na glavo, ko sem dal prestregla psa. Mesto, ki se zgrinja v morju, s svojimi visokimi pričeli, prostorsko, morda zastala v času in ki ne mara mojega jezika. Splašeno pogleduje. Sem je stara mama hodila pospravljati sobe, morda likat perilo. Ravne sončniki v pristanišču. Dokler je imela vsega dovolj in je pobegnila na vzhod. Jaz pa tu prebiram pesmi in potem globljem celino v drugem mestu, nad njim, na griču, v gradu, v katerega so fašisti zaprli mojega strica. Kako odzvanja jezik tu, med stoletnimi zidovi. Nikoli ga nisem videl, ker se je izpuščeno dal v gost in kmalu padal. Ali je vse to bilo res, ali pa je zgodba, ki so mi jo pripovedovali. Zatlačili so mi jo nekam pod kožo in sedaj pred tem občinstvom kuka ven. Morda opreza, če ne sedijo v dvorani bivši molilci, ali vsaj njihovi sinovi. Kaj je na teh obrazih? Kako hitro se človek spreobrne iz ene v drugo podobo? Kako dolgo je treba vleči spomine in čemu vse to služi? Niso ta mesta zame, nekaj prihujenega je v njih. So kot prikrajšani ljudje, ki postanejo hudobni. V nočeh kradejo otroke in jih mečajo v apnene jame. Take, kot je bila na dvorišču, kdo ve zakaj, pokrita, a dovolj slabo, da je lahko služila za izgovor. Če sem pogrešal kakega mačka, so rekli, da je padel vanjo. Unha cidade que se concentra xunto ao mar, as súas altas fachadas, señorial, tal vez detida no tempo, e desprezando o meu idioma, ollándome ás agachadas. A miña avoa doitaba vir aquí para traballar como servizo doméstico, pasar o ferro quizais, damas con parasoles ao longo da ribeira, ata que acabou farta e fuxiu para o leste. E agora estou aquí para ler os meus poemas e logo de novo terra dentro, noutra cidade, nun alto sobre un outeiro, nun castelo onde os fascistas encadearon o meu tío. Como resoa aquí a miña lingua entre estes muros centenarios? Nunca o coñecín. En canto o liberaron, botouse ao monte e caeu un pouco despois. Foi todo aquilo certo ou só unha historia que me contaron? Meteuseme baixo a pele e ven a sonar agora diante deste público, a espreita dos antigos asasinos entre este auditorio quizais, ou acaso os seus fillos. Que hai nestes rostros? Con que rapidez unha persoa metamorfosea a súa imaxe? Por canto tempo se debe cargar coa memoria? Con que intención? Estas cidades non son para min.
Hai algo turbio nelas, como a xente que sufriu carencias e acabou volvéndose cruel, roubando nenos pola noite guindando as foxas de cal, como a do noso patio. Quen sabe por que estaba ali, tapada, pero mal, así que podía servir de excusa. Se un gato se perdía, dicíanme que caera dentro. Spet sedim na tej postelji. Stranice so stare in žaljive. Skozi majhno okno prihaja večer. Žalost. Nasproti je bila komoda. Na njej je stal črno-bel televizor. Preko ekrana je bilo nameščeno steklo z barvnimi progami, ki so pri dnu vse obarvale modro, nekje na sredi rumeno, vse vrbeče. Ali pa je bilo obratno. K meni je prihajal gledati risanke, ker doma niso imeli televizije. Potem je še malo ostalo, če naj niso spodili, če so pozabili na naju. Niso se na ekranu pomikale temne figure, no, posredi rumene, kot tudi kak nož, da je bilo vse še bolj strašno. Rada sva gledala grozljivke. Stiskala sva se od kovter, ki je bil napolnjen s kurjim peljem, ne vem, zakaj vedno zveli. Skozi platno so vselej uhajala presca. Tresla sva se in ko je on zastokal, sem se jaz pokril s kovtrom čez glavo. Manj sem se tresal od dolgih prstov, ki so dali v osamljen vrat, in bolj od njegove bližine, od tega telesa, vročega, od napetosti, kam naj neopazno položim roko, da mi je vzelo v sapo, ko sem kar tako mimo grede zadev ob njegov put. Vselej so bile prekratke te grozljivke. Šele dosti kasneje sem opazil, da se niso nikoli končale, da so se ekrano stopile proti meni, ne zapletle v svoje dogajanje brez barvnih prog. Ti in jaz v hotelski sobi. Sicer me ne daviš dolgimi prsti, ampak mi kar naprej dolivaš vodko. Sebi dosti manj. Majo se pred mamo, drgne se od mene, da se ne moram upirati. Prižgeš televizor in menjaš kanale. Groza prehaja vame, da se v posteli stiskam v temi. Estou sentado nesta cama outra vez. O armazón está bello e comido pola couza. A pequena cesta deixa entrar a tarde. Amargura. En fronte adoitaba ver un aparador. Sobre él, un vello televisor en branco e negro. Sobre a pantalla había un cristal con franxas de cores que o tinguían todo de azul na parte de abaixo, de amarelo polo medio e vermello de ali para arriba. Ou se cara ao revés. El viña para ver os debuxos. Na súa casa non tiñan televisión. Logo quedaba un pouco máis, a non ser que nos botasen de ali aos dous, cando se esquecían de nosotros. Na pantalla non paraban de moverse escuras figuras, ben, polo medio amarelas, e de cando en vez algún coitelo que volvía todo terrorífico. Encantábamos ver películas de medo. Agochábamos baixo un edredón recheo de plumas de galiña. Non sei por qué. Pequenas plumiñas escapaban a través da funda todo o tempo. Os dous tremíamos. E cando el botaba un grito, eu botaba o edredón por riba da cabeza, agitándome menos polos longos dedos, esganando un pescozo solitario que pola súa proximidade, polo seu corpo quente, pola tensión de onde poñer a miña man sen que se note, ata que quedei sen respiración a vez que sen querer roceo ao pasar o seu membro. Eran sempre curtas demais aquelas películas de medo. Só moito tempo despois fun darme conta de que nunca remataron, que saíron da pantalla de camiño, enredaronme na súa acción, menos as franxas de cores.
ti máis eu nun cuarto de hotel. É verdade, ti non me estás esganando pois dos longos dedos, só segues servindome vodka. A ti botaste moito menos. Bambeaste diante de min, fregaste contra min ata que non podo conterme. Acendes a televisión e cambias canles. O terror pasa a min e eu apértome xunta a ti na cama. Como unha corza ferida se refuxou na nosa milleira e meu avó chamou aos cazadores para que a levaran, tan miúda, indefensa. Esquecer os rapaces que tiñan os seus segredos e mos agachaban. Se lles preguntaba algo, dicíanme: ti eres ainda moi pequeno. Eu sempre era moi pequeno e nunca cheguei a saber que era o que fixeran. Esquecer o neno que namorou de min na gardería e que me bicaba seguido mentres as mestras rían, pero se non é unha nena. Esquecer o vago estremecemento, a febre que asolaraba o meu corpo cando os meus compañeiros, un tras outro, chegaban á miña casa.